Amigos e amigas de Explora de Umbría, aquí estamos outros xoves máis con esta sección que iniciamos no mes de maio e que estamos percorrendo as distintas parroquias do Concello de Umbría ensinando sitios peculiares, sitios bonitos. A semana pasada estivemos no Muiño de Louredo, na parroquia do Ézaro, que a nosa compañeira Ada que nos amosou esa preciosa historia dos muiños. E hoxe estamos na parroquia de Olveiroa. A parroquia de Olveiroa ten unha peculiar característica que ten solamente dous lugares. Normalmente as parroquias do Concello de Umbría teñen moitísimos lugares, pero a parroquia de Olveiroa ten tan só dous lugares, que sería Olveiroa e sería a Ponte Olveira. E hoxe, precisamente, estamos na Ponte Olveira. O meu compañeiro Serguei xa vai enfocando. Aí vedes o que é a ponte. Estamos no río Xallas, que fai de división dos concellos de Dumbría e Mazaricos. A outro lado do río sería Mazaricos, e onde estamos ahora mismo é o concello de Dumbría. Tamén é curioso que no lado do concello de Mazaricos, o lugar tamén se chama a Ponte Olveira. Entonces, temos en apenas 100 metros dous lugares de dous concellos distintos que se chaman Ponte Olveira. Tamén resaltar que nesta ponte divídense as comarcas e divídese o partido xudicial. Vale? Moi importante tamén, paso obrigado de peregrinos sobre a ponte do río Xallas. Esta ponte do río Xallas, paso obrigado de peregrinos, é o primeiro lugar por onde pasan os peregrinos para entrar no Concello de Dumbría, pola Ponte Olveira, para seguir ata a parada que é Olveiroa. Decirvos tamén que aquí esta ponte, esta zona do río, tivo un feito histórico moi importante que foi a loita contra as tropas napoleónicas o 13 de abril do 1809. As tropas napoleónicas utilizaban esta ponte para asaltar os terreos da comarca de Fisterra, e neste punto un frente de veciños do Ézaro, co seu párroco ao frente, máis concretamente Xoán Pispieiro, se enfrentaron os franceses cunhas consecuencias malísimas. Hubo mortes, hubo unha carnicería espantosa, matando, violando e destruindo toda aquela aldea pola que pasaban, incluídas Olveiroa, Hospital, Logoso, e tendo vía libre xa para atacar as vilas de Cee, de Corcobión, ata chegar a Fisterra. Esta guerra tamén destruiría un hospital de peregrinos, o primeiro hospital de peregrinos que había no lugar de hospital. Nesa batalla tamén foi derruído. Como dicía, meu compañero Serguei e Maseu estamos no río, e vedes que estamos, como dicimos, a pé de río, cas botas postas, para ensinarmos as mellores tomas e ver como está ahora mismo o río. Sabedes que o caudal está un poquinho baixo, e resaltar tamén que este río é importante para os pescadores, é un coto de pesca moi importante de truita. Vale, aquí xa se celebraron campeonatos do mundo, campeonatos de Europa, en fin, ao mesmo tempo tamén se celebraron campeonatos de piragüismo. Bueno, vamos que temos aquí uns problemas coa pantalla. Vale. Como dicía, os campeonatos de piragüismo, vale? Nada, vamos a ir salindo do agua, temos que ir facendo pouquinho a pouco, a ver se non resbalamos, de acordo? Para ir xa á zona da carretera e ensinarmos un poquinho máis deste curioso lugar. Como vos dicía, a Ponte Olveira pertenece á parroquia de Olveiroa, que ten tan só dous lugares.
Beiroa e a Ponte Olveira. Sabedes que temos que ir con cuidadiño para subir, a ver se non caemos o río, ainda que parece que non ten mala pinta a auga, pero non queríamos mollarnos agora. Decimos tamén que estamos nunha importante zona agrícola. Vedes aquí tamén hai moita gandería e imos ahora xa subindo, de acordo? E xa ahora mismo pois estamos na estrada, na carretera provincial 3404, vale? Aí vemos, xa entraríamos no concello de Mazaricos, ao pasar a ponte, e ahora mismo pois xa estamos na senda no que os peregrinos, os miles de peregrinos que nos visitan todos os anos, este ano menos debido, bueno, o Covid, que xa sabedes, vedes que tamén, bueno, zona gandeira por excelencia, tanto a Ponte Olveira, Beiroa, como a zona de Olveira, son as parroquias do concello importantísimas neste mundo, nesta economía, neste sector, un sector que é moi importante no municipio, no concello de Dumbría. E agora pois vamos a ir camiñando xa un poquinho máis rápido e vamos a ensinarvos unhas casetas moi curiosas que se construíron no ano 1945 aproximadamente. Aquí tiña lugar, na Ponte Olveira, tiña lugar unha feira moi importante e un veciño de aquí do lugar pois decidiu a construir unhas casetas de canteiría, de pedra, tipo escaparates, e alquilalas aos feirantes, de acordo? Ahora mismo xa estamos chegando e vades a ver que cousa máis curiosa, Aquí tedes as mini tendas que este veciño construíu e que alquilaba aos feirantes. Era unha feira moi importante e este veciño pois decidiu ordenalos aquí e cobrarlles unha taxa por este espacio que vedes, todo de pedra, de canteiría, vale? Separados e divididos no seu interior, tamén están divididos, vedes? Pois se vos fijades, se vades de camiño por aquí, por esta carretera, por esta estrada, se vos fijades, pois é algo moi curioso, moi curioso, moi a ter en conta como se organizaban estes feirantes e esta feira. Moi ben, vamos a seguir avanzando. Decirvos que esta feira finalmente pois se trasladou a Dumbría, a zona do Conco. Moi ben, seguimos camiñando, vale? Vamos en dirección ao Beiroa. Vedes que temos un día moi bo. Nos atopamos xa con varios peregrinos e tamén con varios pescadores, vale? Porque como dixemos antes, é un coto importante de pesca, hasta tal punto que bueno, é moi a nivel internacional é un coto que moi importante, vale? E agora aquí vos imos a cruzar a outra beira da carretera, donde xa aí podedes ver donde temos unha instalación municipal, vale? Unha instalación municipal ca súa área recreativa, sabedes, coa súa zona jardinada, e este edificio pois construíuse como un refuxio para pescadores. De feito chamase o Refuxio da Ponte, como punto de información para os peregrinos
E pois tamén hubo un negocio de hostelería que bueno, ahora mismo estivo este edificio, estivose reformando todo por dentro, e en breve pois se sacará a licitación para todas aquelas persoas que queiran pois aproveitar este espacio e facer un negocio. Que sabedes, este sitio é fantástico, con as mesas fora, vedes? Ali teremos naquela zona, a zona da cafetería, que xa vedes desde aquí dende fora, totalmente reformada, totalmente nova. E vedes que é unha zona moi bonita, moi amplia, con moi bo aparcamiento, con unha zona recreativa para os nenos, que ahora mesmo, bueno, está pechada polo virus, pero vedes que é unha zona pois para vir ca familia estupenda. E se giramos o móvil, pois vemos xa a carretera, a estrada que nos levaría a Olveiroa, vale? Xa sabedes que Olveiroa é unha localidade moi importante, unha parada obligatoria de peregrinos, moi importante. E se giramos o móvil, pois xa vedes as casetas das feiras das que falábamos do ano 1945, e máis abaixo xa estaría a ponte. Vale, como dicíamos, lugar histórico, guerra contra as tropas napoleónicas, que hubo matanzas, violacións, sitio estratégico con cambio de comarca, con cambio de concello, con cambio de partido judicial e co paso do río Xallas. Vale, o río Xallas, que neste caso pois alberga importantes competicións deportivas, tanto de piragüismo como de pesca. Aguas arriba estaría a presa da Fervenza, vale, e aguas abaixo pois xa estaría máis Olveiroa. Bueno, seguimos un pouquiño grabando esta zona porque eso. Aquí tedes o refuxo da Ponte, unha instalación municipal pois que en breve pois será posta en marcha. Esa zona que vos comentei antes, a zona o anexo novo, está ben preparadiño, e o parque infantil, e esta, bueno, pues sería unha estrada municipal que levaría a Bodañeira e a parte de Olveira. E nada máis, hoxe ímolo deixar aquí, en Explora Dumbría, e pois xa levamos 6 vídeos, e nos quedaría a parroquia de Dumbría. Nos quedaría Dumbría a semana que ven, e bueno, xa estamos traballando para ensinarvos todo o que temos no concello, de acordo? Este é un sitio que quizá máis visible para todo o mundo, porque está ao lado da carretera. Sabedes que vamos a sitios máis escondidos, pero nesta ocasión decidimos vir aquí porque penso que merece a pena, este sitio, tanto o río Xallas como a súa historia, a da ponte, merece a pena todo esta zona. Nada máis, quedamos para os xoves que ven. Quedamos para os xoves que ven en Explora Dumbría, amigos e amigas. Cada día somos máis seguidores que temos aquí nas redes do concello, o gran traballo que se está facendo, non só con Explora Dumbría, sino en demais seccións que estamos levando a cabo, pois para volver xa un pouco máis a normalidade que foi un pouco. Nada máis, vémonos os xoves en Explora Dumbría, Bicos.